A promoción da cultura audiovisual é o obxectivo principal do convenio suscrito pola Mancomunidade Barbanzarousa e a Asociación Cultural Alberto Romero. A actividade máis destacada é o certame de curtas que promove esta entidade, que este ano acada xa a súa 7ª edición. A principal novidade será a creación da nova categoría Barbanzarousa, que busca poñer en valor o territorio contribuindo á súa consolidación como destino de turismo cultural. Para a orde da Mancomunidade, a verdade é que é un orgullo poder contar con este tipo de iniciativas e apoiar este tipo de iniciativas que promoven o turismo cultural no territorio e ademais vinculan tamén a través dos colexos, a través dos residentes, a través das persoas dos 4 concellos, pois tamén nos siguen vinculando e seguimos facendo esa labor de vinculación e de unión dos 4 concellos nun mismo destino e nun mismo territorio. Porque non o potenciamos e aproveitamos as curtas pois tamén para que dar a coñecer o noso patrimonio e a nosa paisaxe e os nosos recursos turísticos, que é tamén pois un pouco o motivo de que a Mancomunidade patrocine e axude a que siga o festival. Ademais do certame, a asociación desenvolve cursos formativos nos 4 concellos. Tuvemos obradoiros audiovisuales de guión e interpretación durante o mes de outubro que xa se celebraron, xa remataron, foron nos 4 concellos, 2 sesións en cada concello, e tuvo moi boa aceptación. E ampliamos tamén os obradoiros como actividade extraescolar este ano, que nos o pedía a xente. Entón vai desde outubro hasta decembro nos 4 concellos, de luns a xoves, son 10 sesións en cada concello e tamén está tendo moi boa aceptación. Eses ainda siguen e dai esperemos que sala pois algunha curta para presentar tamén. Se non sale, pois salirán en anos vindeiros. Os interesados en concorrer ao certame poden presentar as súas curtas ata o 28 de febreiro de 2023. Nesta edición optarán a premios por un valor total de 1.800 euros.